O Consello Executivo do Clúster de Turismo de Galicia tivo hoxe unha reunión telemática para coñecer a situación do sector, un dos máis afectados pola parálise provocada polo coronavirus. Dende a agrupación póñese a disposición das administracións para ceder os seus establecementos en caso de que sexa necesario. Ponemos nuestros establecimientos para que en caso de que sea necesario que los puedan utilizar bien como hospitales de urgencia o bien como reserva para aquellos grupos de personas que sea necesario hospedar. Dende o clúster resaltan que o máis importante agora é loitar pola saúde, pero agardan que unha vez se remate coa pandemia, as medidas económicas sexan claras e efectivas. Unha das súas primeiras reclamacións é a eliminación de determinados impostos. A través de la Federación Gallega de Municipios de Galicia que le pidiese que hubiese un aplazamiento o una anulación de diversos impuestos, bien impuestos como las tasas de las terrazas, IAES, IBIS u otro tipo de impuestos que se pudieran aplazar por parte de los distintos ayuntamientos de Galicia. A metade dos establecementos están rexeitados por traballadores autónomos. Por iso piden medidas que garantan a continuidade das actividades e o mantemento dos postos de traballo. Nuestra preocupación es mantener los puestos de trabajo, es algo indispensable. Lo más importante es tranquilizar al sector y que las ayudas económicas repercutan en las cuentas corrientes. La burocracia en estos momentos tiene que agilizarse. Dende o clúster piden unión a todo o sector para loitar contra a pandemia. Tamén habilitaron na súa páxina web unha sección para abordar todas as preguntas que sexan de calquera interese.